Non sei o que pasa por mí cando te miro. Non sei porque o meu corazón deixas rendido. Eu creo que o norte ten a forza do día a día, do que nace co sol e morre co sol. As cancións das casas de cando os nosos pais e a familia canta e fai a festa doméstica do patrón ou do que sexa. E logo tamén son as cancións das tabernas, dos portos nordestinos, dos portos do Mar do Norte. A miña responsabilidade pasaba por simplemente aportar o vocabulario armónico do jazz, que é dos máis ricos que hai, para recontextualizar a música tradicional, que en si mesma ten un valor moi alto precisamente por estar arraigada na cosmovisión dos povos, non? En este caso na de Galicia. Porque o meu corazón deixas rendido. Non sei que teñen os teus ollos. Eu que terei, eu non sei porque falar non poido. Non sei, non sei, non sei. Eu creo que realmente o novo folk do país tende a diversificarse e iso é lógico tendo en conta que este país tende a evolucionar e a aprender moitísimas máis cousas e ir por diferentes camiños sin deixar atrás o que é as súas raíces. Desde logo a música galega tradicional, a máis de raíz, non ten absolutamente ningún problema para ser misturada, para ser recontextualizada e para ser incluso exportada, porque ten características per se suficientemente interesantes como para ser materia prima para poder construir calquera cousa máis sofisticada, como é o caso de Nordestinas. O disco vai dirixido ao mundo do ruído e ao mundo mundanal e ao planeta musgo que é Galiza e ao resto dos planetas, desde o norte, desde o pequeno norte galego hasta quen queira escuitarnos. Non creo que é ben bonito para os nenos, sobre todo, que escuiten as cancións que nunha época cantou unha xeración de galegos e galegas, non? Traballar con Uxía Pedreira apórtame moitísima complicidade, tanto como muller como artista. Ela faime estar máis segura ao seu lado e Abe Rábade aporta unha riqueza armónica impresionante e o seu piano creo que ten unha estética inmellorable. Pois traballar con Uxía Pedreira, con Guadi Galego, é realmente un placer, por diversas razóns, porque son dúas grandes profesionais, son dúas grandes representantes deste xénero musical, da tradición vocal galega, e por outra parte, elas dúas, polo seu carácter, complementanse moi ben. Traballar con Guadi é traballar con unha compañeira que tamén ven da música folk, non? Entón é algo moi paixonal e sincero, non? E tamén temos un punto femenino, nos comprendemos non só cantando, senón movéndonos, non? E é traballar con alguén que conoce o mar e sabe como van as ondas e entón é como navegar, non? E traballar con Abe é como navegar nun piano. Si nosotras cantemos, meu ben, sus cantares.